Gracias, presidente. Imos apoyar, obviamente, esta proposición non de lei. É unha lástima que nas múltiples iniciativas institucionais, iniciativas para lavar a cara, logo debatiremos unha, o PP esquecese de falar que de volta a tentar unha vez máis recortar os nosos dereitos. É unha lástima que mentres as mulleres diversas, mozas, maiores, pero todas empoderadas, berrabamos na rúa o día 8 de marzo polos nosos dereitos, vostedes, os do seu partido, prefiran estar nun acto institucional e mesmo tentar entorpecer o acto organizado polas feministas. Non en van o propio Concello de Compostela da súa cor non facilitou ni siquiera enerxía para poder enchufar un triste micrófono ese concello trufado de corrupción. É unha lástima que se queden fora, atrás, como sempre, da sociedade. Non en van son vostedes reaccionarios. É unha lástima se borde todo polas mulleres da dereita, porque nós, as feministas, xa estamos acostumadas á loita contra a corrente. Estamos acostumadas a ter os seus santos varóns na nosa contra, santurróns que se agochan tras unha suposta moral para recortar os nosos dereitos, dereitos que a eles non lles afectan, pero que privan nos a nos e que incluso no caso das menores pode destrozarles a vida. Son os mesmos que recortan as políticas para a violencia de xénero, os mesmos que computan a prostitución para o PIB, son vostedes os mesmos que lexislan facilitando o despedimento e o recorte en salarios e dereitos laborais para as mulleres, son vostedes os que facilitan o paro, a precariedade e a temporalidade de ata límites insospeitados, mesmo xornadas parciais dun 25% das mulleres e unha fenda salarial cercana ao 25%. Os mesmos que expulsan as nosas mozas á emigración o tempo que as responsabilizan, non responsabilizan da baixa natalidade e do problema demográfico. Os mesmos son os que agora dinlle as mozas que non poden abortar. As feministas estamos acostumadas porque tamén son os mesmos que recortan as axudas á dependencia, os servizos sociais, pero sobre todo porque son vostedes os mesmos que no ano 85 recurriron ao Tribunal Constitucional a lei de supostos, ese señor pai do señor Gallardón. Son os mesmos que recurriron á Lei de Saúde Sexual e Reproductiva Constitucional no ano 2010. Nos non esquecemos, porque o recurso, desgraciadamente, segue en marcha, porque vostedes tampouco o retiraron. E iso significa que temos que seguir traballando polo noso dereito a decidir se ser nais ou non, pero tamén polo noso dereito a desfrutar da nosa propia sexualidade. E agora, cando as feministas conseguimos tumbar a súa contrarreforma, causando mesmo a dimisión do señor ministro de Xustiza, vostedes síntense en débeda electoral co sector máis ultra do seu electorado. E igual que fan, o fixeron onte, anunciando tratamentos de hepatite que non pensan financiar, aquí tamén xogan cos dereitos das persoas para o seu beneficio electoral, dando conta da súa baixeza ética e política. Por certo, non sei onde están esas provida do Partido Popular, eses provida do Partido Popular, cando hai que defender as persoas doentes, neste caso de hepatite C. Non sei onde está esa loa vida cando votaron en contra dos tratamentos para hepatite C de persoas que poden morrer. Empregan os dereitos das mulleres, polo tanto, para o mercadeo electoral, presentando unha contrarreforma reaccionaria, patriarcal e paternalista, para limitar as menores de 16 e 17 anos con problemas familiares que poden decidir se queren ser nais ou non. Niso consiste, explicouse xa aquí, só 9 de cada 10 adolescentes abortan sen permiso paterno e materno. Defende o PP unha contrarreforma absurda, utilizando o 0,44% das mulleres que recurren a interrupción voluntaria do embarazo, pero que a esas 0,44% de mulleres pode destrozarles a vida, porque falamos de mozas, como se dixe aquí, que viven en situacións de violencia familiar, de abandono familiar ou que non teñen familia no país no que están a residir. Polo tanto, privalas deste dereito, repito, que só se acollen as que teñen problemas, pode supor poñer en perigo as súas vidas, expoñelas a unha situación de violencia ou impedirles acceder de facto aos seus dereitos. É insoportable que vostedes asuman limitar este dereito.
Supoño que hoxe van a votar en contra. É unha lástima polas súas fillas, polas súas sobriñas, polas súas irmáns. É unha lástima por vostedes mesmos, pola súa clase de catadura moral e pola súa clase de catadura política. Por nós non teñan pena, porque as feministas xa estamos acostumadas e seguiremos pelexando. Gracias.